Que tal? Boas noites, noite de venres e noite electoral aquí en Canal Rías Baixas. Hoxe imos ofrecerlles o Contrastes Portas, o terceiro dos 34 debates electorais que imos emitir nas vindeiras semanas nesta canle para os 34 concellos da nosa área de cobertura. Dende a súa casa poden tamén participar neste debate electoral empregando o cancelo Contrastes Portas a través do Twitter. Esta noite imos organizar un cara a cara entre o candidato do Partido Popular e o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Paso xa a presentalos. A miña dereita, Ricardo Martínez, candidato do Partido Popular. Boas noites. Hola, boas noites. E a miña esquerda, Arturo Fontán, o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Moi boas noites tamén e benvidos os dous ao Contrastes, o primeiro debate electoral aquí en Canal Rías Baixas que dedicamos na historia desta televisión 25 anos despois ao Concello de Portas. Unha vez feitas as presentacións, imos coñecer un pouquiño máis o Concello de protagonista esta noite. O Concello de Portas, situado na comarca de Caldas, ten unha superficie de pouco máis de 22,5 km. A localidade está dividida en 4 parroquias. Nos últimos anos, a súa poboación foise reducindo paseniñamente. Pasou dos 3.061 habitantes que se contabilizaban no 2015 os actuais 2.984, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. Na cita electoral do vindeiro 26 de maio, os veciños e veciñas de Portas terán que elixir a 11 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Nas municipais de 2015, a formación máis votada foi o Partido Popular. Os populares conseguiron 4 representantes, tantos como a segunda forza, Veciños Unidos de Portas, formación nacida dunha escisión do PP. Completou o pleno o BNG con 3 concelleiros. Deste xeito, despois de negociacións a 3 bandas entre as 3 formacións que acadaron representación, o PP fíxose co bastón de mando cun goberno en minoría. Atendendo o número de votos, o PP fíxose con 818 papeletas e Veciños Unidos con 715. O BNG, pola súa banda, foi respaldado por 522 electores. Nesta cita electoral de 2019 danse dous feitos a destacar. O primeiro, a disolución de Veciños Unidos de Portas, cuxos candidatos concorrerán agora baixo as siglas de Ciudadanos. Tamén salienta que o PSOE artellou desta volta unha lista propia despois de que no 2015 renunciase a facelo e se presentaran dentro da lista do Bloque Nacionalista Galego, na que tamén se incluíron persoas independentes. Víamos nese vídeo todos os movimentos políticos que houbo no Concello de Portas nos últimos meses, nas últimas semanas. Agora eu quero explicarlles o porqué deste cara a cara entre dúas forzas políticas dese municipio. O primeiro xa víamos Veciños Unidos de Portas, é unha formación que a toda agora ten no pleno municipal 4 concelleiros, pero que decidiu, de algún xeito, digamos, disolverse. Os seus integrantes irán agora, segundo nos indicaron, nunha candidatura de Ciudadanos, da formación laranxa, nesa localidade. Por esta razón, nesta noite, e atendendo ás normas destes debates electorais de Canal Rías Baixas, que son iguais para todos os municipios, non puidemos convidar a Veciños Unidos porque non se presentan ás eleccións, senón que irán esas mesmas persoas, esos mesmos candidatos e candidatas pola lista de Ciudadanos. Outro caso, a outra ausencia, a do PSDG, tamén o víamos na reportaxe, e que tampouco se presentou ás eleccións pasadas. Como lles avanzábamos aí na introducción, os socialistas renunciaron no 2015 a presentar unha lista propia e se enrolaron nunha candidatura dentro do Bloque Nacionalista Galego, formación que sí está representado xa aquí neste debate. Explicamos esta particularidade, esta situación tamén aos socialistas e eles pois entenderon perfectamente esta cuestión e comprenderon que non podían estar aquí porque oficialmente, por dicilo de alguna maneira, non forman parte desa corporación, xa que, segundo os datos oficiais, é o BNG o que ten 3 concelleiros, 3 representantes. Dito todo isto e aclarando e insistindo que en Portas, ademais das formacións aquí presentes, vai haber outras dúas papeletas electorais que vostedes, veciños e veciñas de Portas, poderán escollerse así o desexan. Imos xa a arrancar a primeira rolda de intervencións, como sempre, co minuto inicial, que comezamos, como sempre, polo candidato da forza máis votada nas pasadas eleccións de 2015. Neste caso, a lista máis votada é a do Partido Popular. Ricardo Martínez, a súa cámara é aquela, ten un minuto cando queira. Hola, boas noites, queridos veciños e veciñas de Portas. Estamos chegando ao final desta legislatura e gustaríame dicirvos as nosas liñas de traballo. Priorizamos en economía, adoptamos medidas para reducir a débeda, reducimos o período medio de pago, modernización na xestión contable,
Saneamento e aforro enerxético en todas as parroquias. En educación, convenio con a UNED. Aula de ESO para maiores. Reforzo escolar de primaria. En cultura, apoio e diálogo con todos os proxectos culturais. Potenciación e dinamización da historia cultura do noso concello. En asuntos sociais, apoiamos as familias máis desfavorecidas. Melloramos as medidas que favorecen a conciliación familiar. Plan Madruga, ludotecas, etc. Moi ben, grazas, señor Martínez. E a quenda agora para ese minuto inicial, pero o candidato do Bloque Nacionalista Galego a que lea a súa cámara. Bueno, boas noites. En primeiro lugar, darlle as gracias a Canal Rías Baixas por ter a oportunidade de celebrar este debate, que entendemos que é un exercicio democrático básico e nunca o tuveramos en Portas. E, bueno, recordar tamén que dentro de un par de semanas vaise celebrar o 27 aniversario da moción de censura que levou ao goberno do Concello ao Partido Popular. Dende entón, bueno, todos conocemos o Concello e sabemos que é o Concello máis atrasado da comarca con diferencia, tanto no social, no democrático, na participación, no urbanismo, no cultura, etc. Bueno, agora o 26 de maio temos a oportunidade de darlle un cambio de rumbo ao Concello e espero que agora no debate podamos presentar as nosas propostas aos veciños. Moi ben, grazas, señor Fontán. Completada esta primeira rolda inicial, imos xa meternos de cheo na primeira xeira de asuntos que queremos tratar. Imos falar de infraestructuras, de urbanismo e tamén de dotacións de servizos públicos. Quero lles preguntar primeiro precisamente polas infraestructuras que están pendentes na súa localidade, no Concello de Portas. Imos comezar desta volta polo Bloque Nacionalista Galego e quero lle preguntar que nesta materia que é o que precisa Portas actualmente. Ten 2 minutos e medio, así que pode explayarse todo o que queira. Ben, moitas grazas. Bueno, basicamente o problema que ten Portas é que non temos pexón. Entón, partindo da base que non temos pexón, non podemos facer unha planificación do Concello das infraestructuras que necesitamos. Evidentemente, necesitamos moito máis saneamento, temos problemas no abastecemento, temos problemas en instalacións deportivas, en seguridade vial, en cuidado do patrimonio histórico, en parques infantís, a gardería está descoidada, o colexio mismo, temos problemas, bueno, o problema brutal da contaminación no río Umia, que está totalmente perdido, non temos chan empresarial, entonces se non temos chan empresarial, pois non hai empresas, non hai postos de traballo no Concello e a xuventude ten que marchar, e, bueno, gastamos os cartos en cousas innecesarias, entón, bueno, agora estou dando unhas pequenas pinceladas das nosas propostas, o sea, dos problemas que detectamos, e despois, nas próximas intervencións, gustaríame estenderme un pouco máis, pero basicamente o problema que temos en Portas é que non temos pexón. Sen pexón é moi difícil planificar un concello. Pois xa que rematou o señor Fontán, imos a escoitar ao señor Martínez sobre este mesmo asunto, a mesma pregunta que precisa Portas en materia de infraestructuras. Cando que irá? Bueno, como ben dixo Arturo, faltanos acabar a sacar adiante o pexón, que eu creo que ahora pronto saldrá, xa temos todos os sectoriales sacados e todo eso, entón non creo que tarde moito o pexón, sacaremos un problema do medio. De todas maneiras, hubo un arranxo de edificios públicos, como foi a Casa do Médico, a Casa de Cultura, a Biblioteca Pública, a Azucareiras, etc. Hubo mellora considerable de saneamento existente, aínda que falten máis, con unha nova depuradora e demais. Comenzo con un programa organizado para adaptar as instalacións do Concello con sistemas de eficiencia enerxética cun dobre sentido, con aforro económico e cuidar o medio ambiente. Dotouse o Concello de novos vehículos e maquinaria para que os servicios que prestan os operarios municipais rendan máis, con mesmo personal ou con menos. Consigamos incluso mellores resultados para todos os veciños e veciñas. Podemos dicir, hai un camión de bombeiros novo, hai un tractor novo para desbrozar as pistas e o monte, con apeiros, hai un ríder para cortar a erva dos parques e sardíns, cortacésped, furgoneta, un turismo, etc. Nada máis. Moi ben, grazas, señor Martínez. Quero lles indicar que, a pesar de que isto é un debate marcado por tempos para que cada unha das formacións teña a proporcionalidade que merecen neste faladoiro, cando vostedes así o consideren e respectándose evidentemente entre os candidatos, poderán intervir cando así o desexen, se queren retrucar ou engadir calquera cuestión ao que diga o seu adversario. Dito isto, querelles introducir a cuestión da azucreira, porque sen dúbida esa infraestructura, ese monumento é emblemático da localidade. Entón,
Entón, eu lles quería preguntar pois polo proxecto que teñen para ese edificio, porque sí que é certo que nos últimos anos se acometeron obras nese lugar, pero eu quería preguntar se nas súas formacións, tanto no Partido Popular como no Bloque Nacionalista Galego, teñen un proxecto concreto a desenvolver, ou se creen que pola contra o que se está facendo ata agora é suficiente para impulsar a azucreira de Portas. Ten a palabra de novo o candidato do BNG, cando queira. Ben, respondendo a súa pregunta sobre a azucareira, a ver, evidentemente na azucareira hai a primeira gardería, a Caliña Azul de todo Galicia, foi inaugurada en Portas en tempos do bipartito. Hai unha gardería e hai un centro de día. A gardería ten uns problemas moi graves de humidades, de escoido por parte do Concello, que non se abordan. Entón, nós consideramos que se están malgastando os cartos en cousas innecesarias. Por exemplo, agora, fai pouco fixose un proxecto de 41.000 euros, invertíronse 41.000 euros en pintar a entrada do auditorio, cando nós consideramos que é máis prioritario o tema da gardería e do centro de día, cuidar as instalacións dos nosos maiores e dos nosos pequenos. Se me permite, retomando o tema do Pexón, porque me parece o máis relevante, o problema do Pexón é que o Partido Popular se presentou aos anteriores eleccións fai 4 anos como o seu asunto principal era o Pexón e prometeu que iba a consensuar un Pexón e ao final non hubo ningún tipo de consenso. Ahora estamos enterando aquí a través das cámaras que parece ser que xa está todo resolto, planificado. A oposición non ten ningún tipo de información. Non hubo ningún tipo de reunión en 4 anos, ningún tipo de reunión con veciños, asociacións e, por suposto, coa oposición. De feito, nós, aínda no último pleno, un dos plenos extraordinarios que hubo en novembro, pedimos explícitamente a Ricardo, ao candidato do Partido Popular, que estaba presidindo naquel momento o pleno, ter unha reunión co equipo redactor, e negounos esa posibilidade. O equipo redactor non se reúne con nós porque non ten autorización do Concello, e o Concello non nos dá autorización. Resulta que o Pexón levamos exactamente 10 anos con este Pexón. É o quinto intento, en cada intento van aí 100.000 euros, máis ou menos, números redondos, e desde outubro de 2008 estáse redactando este Pexón. Non sabemos o que se está facendo, non hai ningún tipo de reunión total cos veciños e total oscurantismo. Entón, nós consideramos que é necesario un Pexón, pero un Pexón con planificado e consensuado co resto dos veciños. Necesitamos chan industrial, o chan empresarial, máis ben, porque Portas non dá para ter grandes industrias, pero sí un pequeno chan empresarial que dé oportunidades ás empresas. E basicamente tamén necesitamos un plan director de infraestructuras, é dicir, un plan director que nos diga en donde debemos invertir, porque agora o que se fai é, cada vez que chega unha subvención da Xunta ou da Deputación, pois invístese no que se lle ocurre ao alcalde en cada momento, pero non hai un orden. Bueno, pois teremos ocasión de seguir afondando no que vostede estaba agora comentando. Señor Martínez, pode falar vostede, se quere, da pregunta que formulaba eu sobre o proxecto da azucreira, ou se quere tamén pode contestar ao comentario que lanzaba o candidato do BNG sobre ese plan xeral de ordenación municipal. Ten por diante 2 minutos e medio, tamén como a él. Bueno, do Pexón, voulle dicir que o Pexón se estaba aprobado en unha fase inicial antes de que entráramos nós. O único que se está facendo agora, e o que leva o tempo, é sacar os sectoriales. Entonces, o Pexón non se pode tocar. Unha vez que empezas a facer a tramitación... a consensualo. Bueno, eu estou calado cando falabas ti. Poden intervir, non se preocupen que eu moderarei en función de... Bueno, estamos en eso, e eso fixemos. En estos 4 anos, xa temos o permiso de patrimonio, xa temos o permiso de aguas, temos permiso de carreteras, de ADIF, de línea de alta, de UMIA, e todo eso. Eso non tes con consensuar con nadie, porque ti xa tes o plan, ti o mandas a esos organismos, e esos organismos te dan as autorizacións pertinentes, nada máis. Onde se vai poder construir e onde non? Onde vai haber chan empresarial ou onde non? Eso xa estaba posto de antes, cando se mandou inicial, que se mandou as demais administracións. Unha vez que empezas ese proceso, non se pode tocar. Ahora, se queres tirar todo e facer un Pexón novo, adiante. A partir de 26 de maio, se ganas as eleccións, podelo facer. E gastar 100.000 euros. E iso de que se gastou 100.000 euros de cada vez que tal, non, porque é o mismo Pexón, non se tocou. Prácticamente, o que se está é movendo os papeles para que se autorice, definitivamente. E ainda ten ocasión, se vostede quere, para falar do proxecto da azucareira. Bueno, a azucareira ten uns problemas, evidentemente que ten uns problemas, que había que tellalo. Nada máis, porque en Galicia unha casa sin tellado, sabemos o que pasa, mete agua. Nada máis. Moi ben, pois, non pode continuar se vostede quere. É que me cortaba. Entonces,
O problema que temos na azucareira, que no seu día lle pedimos a Patrimonio a ver se se podía cubrir. E Patrimonio está poñendo pegas para cubrir este tellado. E o que costa cubrir ese edificio non xo quero contar. Vamos, xa xo podes imaginar. Moi ben, pois se lles parece, continuamos avanzando con outros asuntos que de seguro de ser do interese dos veciños e das veciñas de Portas. Portas é un concello eminentemente rural e precisamente polas infraestructuras dos núcleos de poboación ou das aldeas máis pequenas. Lles quería preguntar agora, porque entendo que teñen o mesmo dereito que aqueles núcleos máis poboados a recibir as mesmas prestacións, os mesmos servizos e as mesmas dotacións. Entón, neste sentido, quero lles preguntar pois como ven o estado do rural e tamén cales son as necesidades básicas que recollen os seus respectivos programas electorais neste sentido. Ten a palabra o candidato do Bloque Nacionalista Galego. A ver, basicamente o Concello de Portas é rural, é 100% rural, non hai edificios. De feito, o único ascensor de todo o Concello está na chimenea da azucareira, un ascensor que nos costa un montón de cartos ao mes, que non se utiliza e está ali estropeado. Bueno, en canto a infraestructuras que nos preguntabas, pois basicamente o saneamento é fundamental, porque agora mesmo os residuos están indo aos ríos sin depurar. Bueno, cada vez que se consigue unha subvención, métese algunha tubería, eso vai a unha decantadora, que non é unha depuradora, donde os residuos non son depurados. Entón, nos consideramos que debemos facer un plan director de infraestructuras donde se planee, se pense en conxunto o Concello a donde queremos chegar e cada vez que chegue unha subvención que vaya no orden que un técnico especifique, non no que se lle ocurra ao alcalde de turno. Entón, conectar todas estas tuberías a grandes depuradoras que sí funcionen, depuradoras que incluso podemos compartir con concellos limítrofes aforrando cartos. Problemas temos tamén as instalacións deportivas. Agora mesmo o equipo de fútbol de Romai ten que estar xogando no campo que non é seu porque non ten herba artificial. O campo de fútbol da Rapeira está sobrecargado, a herba artificial xa necesita un cambio urxente. En Briallos, pois na parroquia máis pequena, nunca houve instalacións deportivas, nos consideramos que é básico que polo menos teñen unha pequena pista. O Partido Popular comprometeuse no 2015 a ter unha pista deportiva, porque nos presentamos unha moción que foi apoiada por unanimidade. Tiña que estar rematada en 2016, estamos en 2019 e non hai. O alcalde de Portas, Víctor Esteve, decía, bueno, pois como cando eu era xoven, temos que ir a xogar a Portas. Bueno, pois iso é que hai. E despois a finca do Mondoiro en Lantaño, que en Lantaño tampouco non hai instalacións deportivas, porque a finca está abandonada, o Concello comprometerase a que esa finca fose clasificada a favor da Comunidade de Montes de Lantaño para cuidarse esa finca, e a finca está descoidada, nin está en máis da Comunidade de Montes como se comprometera o Concello, o Partido Popular. Fainos falta un plan de seguridade vial, porque hai pistas onde os coches pasan excesivamente rápido, debería limitarse a velocidade en determinadas zonas. Se teño oportunidade despois, tamén falarei outros temas, pero gustaríame incidir nos parques infantís. En 2017 fixemos... Completou xa os 2 minutos e medio, se lle parece, despois facemos outra rolda, de cada candidato terá outros 2 minutos e medio para seguir afondando neste tema, porque agora quero escoitar tamén o candidato do Partido Popular falar sobre todas estas cuestións que lle estaba formulando o candidato do Bloque, sobre que infraestructuras ou que dotacións precisa as partes máis rurais do Concello de Portas. Xa enumeraba algunhas cuestións o candidato nacionalista, saneamento, campos de fútbol. Quixera escoitar tamén a súa opinión nesta materia. Home, alégrome de que vostede agora aquí estea reclamando a depuradora todo eso, e cando sacamos a depuradora de Chaín puso pegas para construíla. Pero bueno, nos votamos a favor. Cando foi ao pleno, votamos a favor. Votou a favor. Que máis quere que lle fagamos? E estuvéronse tamén, na outra. Votamos a favor, eso podense ver nas actas. E bueno, nós o que propoñemos, o que vai propoñer o Partido Popular é solo que haya depuradoras de leite urbateriano. Entonces, as outras, como di el, decantadoras e todas esas, teñen que desaparecer. Na parroquia en concreto, por exemplo, de Romai, que é a que está un pouco máis mal en canto a servicio de depuradora, xa temos visto unha finca para comprar en onde irá ubicada a próxima depuradora que collerá todo o que é a parroquia. En canto á parroquia de Briallos, o saneamento prácticamente está casi concluído, falta certas zonas. Ahora mesmo vaise a facer o desvío da lide de Outeiriño para que vaya para abaixo todo.
o cruce da carretera nacional xa se fixo, e falta a parte da iglesia. En Lantaño estamos pendientes aí de comprar uns terrenos, que hubo mala suerte, que cando estaba todo xa negociado da finca para comprar e todo eso, chegaron os poderes, pois a señora que tiña o poder, pois falleceu. Pois agora hai que volver a reiniciar todo o proceso, eso leva o seu tempo. En Portas, este ano vamos conectar tamén o que é a parroquia de Outeiro e Piñeiro coa rede de saneamiento. Entonces, Portas, pouco a pouco, vai quedar o que é a parroquia de Portas saneada, xa ten unha depuradora que vai ter capacidade para toda a parroquia. Romai, estamos co proxecto un estudio para que todo vaya para abaixo, para a zona de Tarrío por ali, no límite de Meis. Briallos, faltan pinceladas, e queda Lantaño, que falta esa depuradora cando se ha negociado a compra do terreno para instalarla. Nada máis. Moi ben, pois, devolvemos ya a palabra ao candidato do BNG para seguir afondando nestas cuestións que estábamos agora a comentar. Cando queira. Vaya, gustaríame que contase como se negocian esa compra de terreos, porque en outros concellos, por exemplo, en Barro, que goberna o BNG, eso publicase en bandos, todos os veciños saben que se quere comprar un terreo, ofrecen o seu terreo, e despois elíxese por precio e por situación técnica a mellor opción, pero aquí non, aquí negociase de forma oscurantista, concédeselle a compra a alguén sin saber os motivos. Ben, en canto a traída... As fincas para a depuradora non vale calquera. Sí, precisamente, pero en Barro, sin embargo, faise de outra forma. Buscamos as fincas que se poden. Estamos preguntando, e máis ou menos sabemos a zona, entonces se podrá comprar naquela zona, nada máis. Claro. Pero estamos preguntando aos propietarios que vende, que non vende. Que hai outros modelos de facer as cousas mellores. En o Concello de Barro que goberna o BNG, faise a través dun bando, que todo o mundo sepa o que hai. Se hai técnica, evidentemente ten que valer esa finca técnicamente, pero os veciños poden elixir ou poden ofertar o seu terreno. Temos tamén máis problemas fundamentais, o tema da traída municipal. O tema da traída municipal é desastroso. A auga é de baixísima calidade, hai analíticas que din que non cumple moitas veces, a auga, se usa para beber, pode escoller calquera cousa, e despois, sobre todo, o tema das roturas. É dicir, por exemplo, a parroquia de Briallos é algo desastroso. Cada 20 metros nas pistas hai algún bache por roturas previas, pero é algo increíble. E a empresa constructora, desde Cruces hasta Albergue, que costou máis de medio millón de euros facer eso, a empresa constructora marchou e nadie lle reclamou por que eso sucede, que hai roturas constantemente. E a máis roturas que tardan 3 e 4 semanas en repararse, mentre está botando agua fora. En canto ao patrimonio cultural ou histórico, vou a poñer 4 exemplos, un por parroquia. Xa que temos 4 parroquias, vou dar 4 exemplos. Na igrexa parroquial de Briallos caeu un raio, fai 3 anos e pico, a espadaña caeuse, as pedras están no chan, 3 anos despois as pedras siguen no chan. A fonte detrás do río en Romai, unha das fontes probablemente máis antiguas do Concello e máis bonitas, pois, bueno, un ano antes de caer esas pedras, avisaron os veciños ao alcalde e ao teniente de alcalde, que aquí presente, e non se fixo nada. Caíron as pedras e, dende outubro, sigan ali no chan, sin que nadie siquiera fixese ali un mantemento para que o resto das pedras non sigan caendo. Na iglesia de Portas, a menos de 35 metros, fixose un muro de cachotes, unha iglesia do século XI. E en Lantaño, a presa do Muiño de Afonso, a presa empezou a derrumbarse fai un ano, como pase un inverno ou 2 máis, non temos nada que recuperar ali da presa. Eu penso que hai que intervir e canto antes. Vaya rematando, sei que despois lle damos un minuto adicional, imos escoitar a réplica do candidato do Partido Popular. Cando que Bueno, non sabía que nos tiñamos que arreglar os campaneos das iglesias, pero bueno, parece ser que sí, que o Concello ten que arreglar o couso de iglesias, que despois ustedes sempre están que si é de iglesia que de iglesia. Non é patrimonio de todos, pero tenemos que exigir a quen haxa que exigir, xa se está exigindo, e será a iglesia quen tendrá que arreglalo, ou ten que arreglalo o Concello. O Concello podrá aportar unha parte ou unha cantidad de acorde o que se poida negociar, eso é cousa da iglesia. A iglesia de Portas ten permiso de patrimonio, nós non lle podemos dicir nada. Non, ten permiso de patrimonio despois de facer a obra. Imos escoitar o candidato. Ten permiso de patrimonio. Se algunha obra que creas que está feita no Concello
non ten permisos, denúnciao. E denunciámoslo, e así se paralizou a obra. Non, a obra está feita. Claro, Bueno, pero pues primeiro porque paralizada, sí ou non? Paralizaron, e que? Non está feita, Entonces, non tiña os permisos. Entón, é que había algún permiso sin conceder. Bueno. Venimos a deixar que continúe o candidato do Partido Popular. Despois, en canto ás roturas de agua. As roturas de agua son evidentes que cando hai unha avería é porque hai unha rotura de agua. Pero, se son defectuosos, estuvo mal plantexado e non rompe só embriallos, rompen Roma e todo eso. O PP leva gobernando 27 Non, anos o eu Concello. levo deixar 3 anos, 4 anos. A min o que fixeron No, pero os habrá outros que detrás non responder me poder botar a por os culpa. 27 anos, non porque entonces desde os que vas tres a responder anteriores. ti do que faga outro? Ti vas a Claro. responder do que faga outro? Non, Entonces, eu teño que preséntate responder por do que siglas. faga eu. Punto. Vamos a deixar que continúe. Despois, non sei de onde sacas de que a agua municipal non cumpre os requisitos. A agua municipal analízase todos os meses e todos os días. O pH, turbidez, cloro e demais. Pode enseñar analíticas onde non cumple nin pH e hai microcistina. Sí, pero esa microcistina. Microcistina, sí. No ano Sale- 2010 hubo microcistina. 2010. Pero É que hai non estaba no analíticas. 2010. O Partido Que Popular. me está dicindo, pero no 2010, oyes, a que estamos falando? Dos últimos 4 anos ou hai 20? No, estamos falando do Concello de Portas. Claro, pero As está, propostas que cada un ten para o usted Concello de tendrá Portas. que falarte cando esteamos nós. Eu. Bueno, pues Non me vai dicir Sí, que hai 20 anos, Se vostede quere continuar, pode seguir argumentando sobre, 20 sobre os anos, asuntos que nos ocupaban. desde que estamos nós se fixo a catación nova, se puxeron as bombas novas de agua para aforro enerxético, e desde que estamos ahora mismo... As bombas que quedaron fora do... Vamos a deixar que No, fora non do quedaron río. fora do río, non quedaron fora do río. A seca tuveron a todos, porque Barro tamén tuvo a seca, e tuveron que andar facendo pozos porque non tiña agua. E Caldas tuvo o Entonces, mesmo porque un problema. mes despois sí que non había O brao seca. de agosto que veu hai 2 anos foi moi seco. Ese problema non tuvemos nós solo. Tuvo Vigo, tuvo todo o mundo. Entonces, solucionouse o problema afundindo máis as bombas. Pero para eso hubo que facer o sitio para afundir as bombas. Se lle parece, señor Martínez, damoslle un último minuto a cada un dos candidatos e marchamos a publicidade, un minuto para o BNG e outro minuto para o Partido Popular, de acordo? Cando queira. Sí, bueno, quedanme moitas cousas no tinteiro, pero basicamente, parques infantís, solamente un exemplo para que vexa que non llevou a fai 20 anos. Voulle a 2 anos atrás. Sí. Presentamos unha moción con fotografías de columpios con clavos oxidados á vista. 2 anos despois vai usted a Cicuareira, están ali os mismos clavos oxidados á vista. Exactamente igual. E tamén me gustaría tocar un pouco o río Umia, o que pasa que, bueno, agora o tempo está un pouco limitado, pero a situación do río Umia é impresentable. É o único que defende unha solución definitiva ao problema da cianobacteria e o BNG. Ten que desaparecer a presa de Caldas. Bueno, Moi ben, pois agora se... igual que ten que desaparecer Ence, igual que ten que desaparecer moitas cousas, según ustedes. Teñen por riente un minuto, se quere, para rematar con este bloque temático de Vamos a infraestructuras e ver, dotacións. os Cando queira. columbios arregláronse uns cuantos parques, e seguense arreglando. Pero hai clavos na azucareira, sí ou non? Imos deixar Pois non sei se hai continúe. clavos en esa azucarera en concreto, porque os columbios rompen, e de vez en cando hai. Non che vou dicir nin que sí nin que non, porque non sei, exactamente, non vou todos os días aos columbios. En 2 anos non foi por ali? Foron e arregláronse. Non, O non. brao pasado arregláronse Imos os deixar que o columbios. candidato remate o minuto que lle queda Arregláronse e os marchamos a columbios publicidade. todos, e puxéronse os columbios, ben. Ahora, hai algún columbio que sí que hai que cambiarlos, sobre todo ali os de Currás e os de que quedaron para esta segunda vez. Pero despois os parques de sardíns principales das parroquias están arreglados. Moi ben, pois se lles parece, con estas mensaxes facemos a primeira das pausas publicitarias que temos previstas no transcurso deste debate. A volta falamos, se lles parece, pois de economía, de emprego, de sectores productivos. Será, en nada, en cuestión de minutos, aquí no Contrastes Portas, en Canal Rías Baixas. Pois xa estamos de volta no Contrastes Portas neste debate electoral en Canal Rías Baixas. Imos falar agora de economía, de emprego, tamén dos sectores productivos que se poden explotar ou que se están a explotar no Concello que hoxe protagoniza este faladoiro. Imos comezar desta volta con a rolda de intervencións na que vai arrancar a forza máis votada, neste caso o Partido Popular, e quero lle preguntar en primeiro lugar polo emprego, como se pode fomentar no Concello de Portas a xeración de postos de traballo. Cando queira ten por diante 2 minutos. Bueno, en principio, o emprego. A través do Plan Concellos, demos unha gran importancia á contratación de persoal
chegando a dar empleo a máis de 20 personas no Concello. Ven a través do plan da Diputación, da Xunta, do Servicio de Incendios, etc. Asuntámonos ao plan da Xunta de Desarrollo de Promoción de Empleo para que a xente pudera prepararse. Estamos con Cuntis, Caldas, Moraña e nós, e agora este ano asuntouse Barro. Está dando bons resultados, porque os que promocionaron o ano pasado, dos 27, 17 conseguiron traballo. Esperemos que este ano sea tamén unha cousa igual. Ben, pois parece que escoitamos xa o candidato do Bloque Nacionalista Galego tamén que hai que facer, que propostas ten a súa formación para xerar emprego, xerar postos de traballo no Concello de Portas. Sí, basicamente nos consideramos que unha proposta que hai que incentivar é o asunto dos obradoiros de emprego, e se poden ser mancomunados, como neste caso con outros concellos, é estupendo. O que sí está claro é que non podemos pagar o mismo que o Concello de Caldas. Se estamos en Concello de Caldas, Cuntis, Moraña e Barro, pois o que non podemos ir é Escote, como se vai. É dicir, o Concello de Portas non pode pagar o mismo que pagan concellos 3 veces máis grandes que o de Portas. En canto ao emprego municipal, tamén algo moi indicativo é dicir que en todo o Concello de Portas só hai un empregado funcionario, que pasase unha oposición, e antes da chegada do goberno do Partido Popular a Portas. Ben, nesta legislatura producíronse polo menos 4 xubilacións, e non se repuxo ninguna delas. Estamos dicindo aquí que se contrata moita xente a través de programas, pero son externos, da Xunta e da Diputación, pero non se contrata a xente a través de oposicións internas do Concello. A xente non ten as mesmas oportunidades de conseguir un emprego en Portas, non todo o mundo ten as mesmas oportunidades para conseguir un posto de traballo en Portas. Entón, nos consideramos fundamental eso. Podemos conseguir empregos, por exemplo, facendo unha mancomunidade de comunidades montes. Aí creo que hai un nicho de emprego para algúns postos de traballo, porque hai comunidades de montes que non están funcionando. Se se fai unha mancomunidade, podemos conseguir que haxa algún posto de traballo por aí. Bueno, pequenas cousas que sí que ao final consiguen xerar algo de interés no Concello. Bueno, o que se atopou o Concello a última legislatura ao goberno do Partido Popular? Pois un montón de contratos irregulares, contratos sin asinar, e que regularizou todo o mundo sin pasar por unha oposición. Eso é o que temos no Concello de Portas. Moi ben, pois escoitamos a réplica do candidato do Partido Popular, falando tamén, se lle parece, deste asunto e tamén da xeración de emprego. Bueno, según usted, deberíamos de seguir mantendo a situación irregular. Nos o que fixemos foi regularizar a xente que estaba traballando e que leva moito tempo. Regularizar por medio de unha estrutura de traballo. Punto. Antes de que a xente fora a denunciar, regulamos a situación. Nada máis. Con respecto ás xubilacións... Pero contarános porque hai varios despidos sin procedentes. Imos deixar que introduce ese tema. Hai sentenzas judiciais con despidos sin procedentes. Imos deixar que se explique o candidato popular. Os despidos improcedentes non hai tal despidos improcedentes. Vamos a ver, o que hai é, como sabes, o servicio a domicilio e limpiadoras, que había 5, pasáronse a unha empresa adjudicada. Privatizouse durante 2 anos. Non se privatizou por toda a vida, por 2 anos. Privatizamos servicios públicos. Privatizouse, sobre todo, para darlle servicio aos veciños e as veciñas de Portas. Porque tiñamos un problema de que había baixas de esas limpiadoras, entonces a xente quedaba sin o servicio. Non había quen lle fora a casa a axudalos a facer a comida, a acostalos, etcétera, etcétera. E xa que falas deso, sabes cantos están traballando ahora no Concello de axuda a domicilio? Cando había 5, ahora hai 16 personas. E desas 16, 15 son de Portas. Entendes? Entonces non creo que a privatización fuera tan mala. E aumentáronse as horas de axuda a domicilio de 2.500 que había, e hoxe en día casi se doblou a 4.000 e pico. Pero que é un dereito das persoas a ter ese servicio. Pero para atender ese dereito fai falta persoal. E se ti non podes contratar o persoal... Se imos deixar que remate de segundiños, e xa escoitamos ao Bloque. Se o Concello non pode contratar persoal porque ten un empeño de antes que se apoyou... Do Partido Popular. Bueno, vale, do Partido Popular de antes. E escoitamos. Que tiña un empeño de facturas, acolleuse o plan E, no plan do Concello, do plan E, ao acollerse ese plan,
ti non podes, hasta que acabes de liquidar a deuda... Non é o plan E, é o plan de Montoro. Bueno, o plan de Montoro. Bueno, o plan... Bueno, aclarada esa cuestión, devolvemos a palabra ao candidato do BNG. Sí, vamos a ver, a xestión económica no Concello é absolutamente desastrosa. É dicir, vale, vostede di que se baixou a débeda, evidentemente. Se eu teño unha hipoteca e pago 4 anos, pois claro, xa debo menos. Pero eso non significa que vostedes foran capaces de baixar a débeda. O único que fixeron vostedes é pagar as mensualidades dos créditos. No plan Montoro, o plan de axuste de pago a proveedores, o que se fixo é meter todas as débedas que había con proveedores, empresas e demais, e metelos nun crédito. Se ese crédito dura 8 anos e vostedes pagan 4, pois sí, evidentemente baixouse a débeda, pero non por unha xestión correcta, porque o que sí é certo é que do plan Concellos da Diputación, vostedes teñen que detraer unha parte da liña 1 de infraestructuras para dedicalo a liña 2, que é pago de débeda, que non fai ningún outro concello. Como é posible que teñamos menos empregados no Concello, porque se xubilou 4 ou 5 persoas, temos menos gasto en soldos, e aínda así temos que detraer cartos de infraestructuras para pagar as necesidades mensuais dos créditos. Por qué? Porque hai que pagar sentencias judiciais, hai que pagar 2 despidos improcedentes, hai que chamarlle así, son despidos improcedentes, 22.000 euros, a esa asistenta social por problemas de non habela protegido 184.000, posteriormente 47.000, esos son sentencias judiciais que hai en contra do Concello de Portas. Xa fonde antes. No, pero é que nas pagou. Pero entonces o Partido Popular só se responsabiliza de 4 anos para cá. Dos 23 anteriores non se responsabiliza. O sea que, se un veciño entra no Concello e lle pega a alguén, é culpa do Concello. No, hai un... Eso é a decisión que estás tomando. Eso é que di unha sentencia judicial. Unha sentencia judicial non... Os xueces, sabes, toman as medidas que toman e tens que acatalo. Unha xuiz tomou unha decisión que decía que o Concello de Portas desatendeu, cando vía un perigo para esa persoa, desatendeuna. O Concello de Portas recurreu, e unha sentencia de 3 xuíces dixo o mismo. Non é que o diga eu. Tían aos xuíces, as sentencias judiciais. Vai remandando que lle quedan xa poucos segundiños. Bueno, perda de subvencións. O Concello perdeu moitísimas subvencións da Diputación. O plan de Porrense, o plan de reequilibrio. Concellos como Barro conseguiron 287.000 euros no plan de reequilibrio. Caldas 794.000. Moraña do Partido Popular 711.000. Campolameiro do Partido Popular 367.000. Así podería decir un montón de cousas. E o Concello de Portas nin sequera se presentou. Nin sequera se presentou a esas subvencións. Que me estás dicindo? Que non presentamos o campo de fútbol de Romai e nos veu denegado cando foi o de Moraña e cando foi o de Barro? O plan de Porrense de infraestructuras viarias, o Concello de Barro conseguiu 68.000 euros, Cuntis medio millón de euros, Moraña do Partido Popular 230.000, Campolameiro 350.000. E Portas non se presentou siquiera. Bueno, se parece, escoitamos agora o candidato do Partido Popular, se introducía o candidato do Bloque unha cuestión que eu tiña prevista para comentar máis adiante, pero que xa que saiu, imos aproveitar xa tamén para introducila, a situación económica do municipio, como está económicamente a cuestión económica dentro da Casa do Concello nestes últimos anos. Nos cando entramos no Concello, hai 4 anos, a débeda era de máis de 1.300.000 euros. Do Partido Popular. Imos deixar primeiro que expoña o seu argumento. Ahora, na actualidade, están menos da mitad. Está en 500 e pico mil. Se yo expliquei? No, porque ti fai as contas, e os 135.000 euros que se paga cada ano, que son as cuentas que botas ti, non dá 700.000. Pero bueno, igual sumamos mal. No, se nos inventamos... O período de pago estaba en máis de 3 meses aos proveedores e hoxe en día está unha media de menos de 15 días. Non se debe a nadie, proveedores, non se debe a nadie. Pero cumplir a lei é opcional? É opcional cumplir a lei? No, bueno, moitos concellos non a cumplen. Ah, bueno, pero eso será problema de outros concellos, nós teremos que cumplir a lei. Vamos deixar que se explique, despois imos co Bloque. Nos a cumplimos. Pero non hai que poñerse unha medalla por eso. Vale. O sea, que cando facemos unha cousa ben, non podemos poñer a medalla, pero cando a facemos mal, podemos levar... Non hai cumplir a lei, nada máis. Bueno, vale. Cumplimos a lei, según usted. Nada máis, veña.
Bueno, pois entón escoitamos ao candidato do Bloque tamén falando sobre a situación económica no Concello. Ten, bueno, un minuto, que foi o tempo que investiu o candidato popular, por iso de manter tamén os equilibrios entre forzas, imos lle dar un minutiño tamén, porque ademais deste asunto xa falou vostede antes. Cando queira. Sí, eu creo que, bueno, o que estaba expoñendo o tema da xestión económica pésima, por exemplo, o problema da privatización de servicios. A privatización de servicios privatizouse nesta legislatura o servizo de axuda no fogar, o servizo de limpeza das escolas infantís, do colexio, da gardería, e privatizouse o mantemento do alumbrado público, pero que xa está privatizado o servicio de asesoría fiscal, servicio laboral, urbanismo, xestión de tasas e impostos fai no oral, que da Diputación. Que nos queda por privatizar? Temos privatizado a recollida de papel, de cartón. Por que se privatiza? Non para dar un bo servicio, porque ao final, se son as mesmas persoas os que están dando ese servizo a través dunha empresa, o único que estamos facendo é pagándolle a empresas ganancias. Para que? Para que o Concello de Portas, ou o gobernante que este ali, traballe menos. Eso é unha mala xestión. Gracias, señor Fontán. Agora que xa quedou aclarada a cuestión económica portas para dentro do Concello, nunca mellor dito, pois, es parece, falamos de mocidade tamén do tema que estábamos comentando anteriormente, a xeración de emprego. É posible nun Concello, como dicíamos antes, prácticamente 100% rural, é posible atraer a mocidade, a sentar xente moza na localidade? Que políticas, que sectores productivos habería que explotar? Sobre todo estas cuestións tenemos tempo agora para analizar e para afondar neste asunto. Escoitamos primeiro ao candidato do Partido Popular a ver cal é o seu parecer sobre esta cuestión. Cando queira. Bueno, ahora mismo no Concello están en marcha dúas concentracións parcelarias que a de Briallos posiblemente pronto acabe. Eso pode incluso un pouco dinamizar un pouco que o campo ali, para que a xuventude, se quere dedicarse aos viñedos, que é a zona máis grande o cultivo, por así dicilo, máis importante. No plan forestal tamén se podría meter xente, se non cerran celulosas, claro, porque despois a ver a quen lle vendemos a madeira, pouco máis. O único que hai que facer é darlle as facilidades aos xóvenes e todo eso, para que poidan encontrar traballo no Concello. O sea, que o futuro económico de Portas tamén pasa polo sector primario, non? Sí, básicamente sí. Moi ben, pois escoitamos tamén agora a opinión sobre este asunto do candidato do BNG, cando queira. Sí, a ver, o Concello de Portas é un concello magníficamente situado xeográficamente. É dicir, estamos a 12 km de Vilagarcía, a 16 de Pontevedra, a 40 de Santiago, é dicir, temos unha situación privilexiada. Polo Concello de Portas pasa a autoestrada P9, pasa o AVE, pasa a Nacional 550, pasa o gasoducto, pasa un montón de líneas de alta e media tensión. Que pasa? Que pasan por Portas, pero non deixan nada en Portas, porque non hai nin entradas nin salidas a eses servicios. Nos o que consideramos que é fundamental ter un pexón, ter un pequeno espacio de chan empresarial onde se poidan asentar as empresas e, basicamente, darlle oportunidades a xente de asentarse no Concello de Portas, porque probablemente pase como me pasa a mí mesmo, que temos que ir a traballar fora porque en Portas non hai postos de traballo. Pero, bueno, tendo as boas comunicacións que temos, se tuvérsemos acceso a esas comunicacións, sí que se podría asentar xente no noso Concello. E, basicamente, necesitamos un pexón para ter chan empresarial e poder desarrollalo. Vou preguntar tamén ao candidato do Partido Popular sobre ese posible asentamento de empresas dentro do Concello, esa necesidade que dicía o candidato de chan empresarial. Preguntolle a súa opinión sobre esta cuestión. Está previsto no pexón de zona industrial, para asentamento de empresas, ao lado da bodega ali na Quenlla. E despois hai unha pequena zona ali en Romai, que estaba tamén, que sai hoxe en día unhas naves que están postas para eso. Bueno, vexo que o candidato do Partido Popular non está moi posto, porque despois do proceso de alegacións, a zona industrial que había en Romai desapareceu. Pero as naves están ali, non? Sí, eso sigue ali. O sea, pero non hai chan empresarial. Na carretera general de Meis tamén hai ali as naves en unha zona industrial, están ali as naves, se podese montar... Unhas naves nunhas veijas, nun herbal, de acordo.
Pode rematarse, se considera que se rematou, pois deixamos aquí o asunto e seguimos avanzando con outras cuestións que ainda nos quedan no tinteiro, como por exemplo a cuestión turística. Xa falábamos antes do monumento principal da localidade, como é a Azucreira. Quero lles preguntar se máis alá da Azucreira, que outras propostas teñen dentro das súas formacións para facer que haxa máis visitantes, máis turistas e, polo tanto, máis riqueza tamén para os establecementos da localidade. Voulle preguntar primeiro ao candidato do Partido Popular sobre esas ideas que vostede ten para fomentar o turismo no seu concello. Bueno, desde o concello xa intentamos fomentar sobre todo o camiño portugués que pasa polo noso concello, ampliando, temos unha proposta sobre a mesa para ampliar o que é o albergue, e acabamos de ampliar e poñer unha cafetería no albergue que era o que demandaban os veciños e os usuarios. É ben certo que a Azucareira é un lugar magnífico para visitar. Estamos planificando montar unha exposición permanente ali para cuadros e para museo. E despois está no Domingo Fontán tamén, que vamos a facer unha especie de un museo en Domingo Fontán, porque temos ali en Porta de Conde. Pois escutamos tamén as propostas do Bloque Nacionalista sobre o fomento do turismo na localidade, cando queira. Sí, basicamente, recordar o que dixen fai un momento, que o Concello de Portas está moi ben situado xeográficamente, entonces dá como acceso a todo o Salnés, entonces é unha zona estupenda para ter casas de turismo rural, por exemplo, que lle darían desde unha posición privilexiada acceso a turistas a unha gran zona. Nos consideramos que un recurso fundamental é o sendeirismo. Hoxe en día o noso concello é bastante chan, ainda que ten algúns montes, son baixos relativamente, entón é de fácil acceso, podemos poñer en valor o noso monte e atraer turismo por aí. Por exemplo, o Concello de Portas, xunto co do Vilagarcía e Caldas, van a desarrollar a Vía Verde do Salnés, pero realmente esa Vía Verde estáse pagando a escote. O proxecto, se non me equivoco, costou 22.000 euros e pagouse a escote. É dicir, o que non pode ser é que o Concello de Vilagarcía, que ten 11 veces a población de Portas, pague o mismo que Portas. Ben, a partir desa vía verde poden surdir outras vías de sendeirismo, rutas de sendeirismo que nós xa propuxemos no noso programa electoral de fai 4 anos, e insistiremos ahora nel, e tamén creo que hai que incentivar o tema de actividades deportivas como xuntanzas cabalares. Ahora, dentro de poucos días, vai haber unha xuntanza en Romai, que xa é un éxito a nivel comarcal. Podemos desarrollar rutas de BTT para bicicleta, que no Bran, etc. Pero, bueno, é cuestión de pequenos detalles que sí que fagan atractivo o noso concello porque está moi ben situado. Sobre a Vía Verde tamén falaremos e preguntarei de contado. Antes tamén quixera preguntarlle sobre algúns dos asuntos que comentaba o candidato nacionalista sobre o fomento de actividades de natureza, como por exemplo o sendeirismo ou as actividades deportivas. Quixera escoitar tamén brevemente o seu parecer sobre o fomento deste tipo de iniciativas, cando queira. Bueno, coa colaboración... No caso da Vía Verde son 3 concellos, non sei se... Sí, son 3 concellos. 3 concellos máis a axuda da Deputación. Caldas e Portas. Non sei se quería falar sobre ese asunto. Son os 3 concellos, como dice Arturo, o único que se pagou a medias é o proxecto. Despois o resto da obra non vai a esa tal. É normal que se ti fas unha casa, pagues o proxecto. Pero bueno, se usted dice que non debes pagar o proxecto... Vilagarcía ten 11 veces o tamaño de Portas. Pero tampouco vamos a pagar a Vía Verde nós o tramo de Vilagarcía. Nos vamos a pagar unha parte proporcional según os habitantes que hai. Entonces, xa vamos a reducir. Non é... Dunha ruta de 9 kilómetros, en Portas son un kilómetro de 200 metros. Non podemos pagar esa porcentaxe. Non se vai pagar. De ninguna forma. Non se vai pagar. Bueno, se les parece, explicamos tamén aos espectadores o que o proxecto da Vía Verde do Salnés é un proxecto que tamén son seguidores habituais desta canle. Contamos en numerosas ocasións tamén nos informativos desta casa a recuperación das antigas vías do tren que discorren polos concellos de Caldas, Portas e Vilagarcía, un proxecto, digamos, a 3 bandas, ademais, coa axuda da Deputación de Pontevedra e tamén da Xunta en certos aspectos. É un proxecto que sí que é certo que xerou gran expectativa, sobre todo para o fomento deste tipo de actividades, precisamente sobre
sobre iso, devolvendo a palabra e despois imos co candidato do Partido Popular, preguntarlle sobre este tipo de iniciativas. Agora xa amosaba vostede o seu parecer sobre ese reparto de fondos e a reparto orzamentario, preguntarlle xa non só pola vía verde, senón tamén pola cuestión de colaboracións entre administracións a hora de impulsar diferentes proxectos. Neste caso xa víamos que están 3 concellos, 3 gobernos locais, un goberno provincial e tamén un goberno autonómico. Para un concello do tamaño de Portas, un concello pequeno, con pouca poboación e tamén con recursos limitados, cree que este é a vía para o impulso de proxectos, esta colaboración necesaria entre administracións? Sí, desde logo. Eu considero que os concellos deben mancomunarse en determinados servicios. Por exemplo, poño o exemplo das depuradoras. O que non ten sentido é que dun lado do río teñamos unha depuradora e do outro lado do río teñamos outra depuradora porque é outro concello. O que debemos é poñernos de acordo e pagar, bueno, pues, según o que ali leve cada un e distribuir eses gastos, non? Entón, sí, mancomunar servizos, por suposto, facer proxectos comuns, o obradoiros de emprego pareceme moi adecuado, colaboracións de todo tipo, incluso colaboracións culturais que nos están facendo neste momento. Sí. Escoitamos tamén se lle parece a súa opinión sobre esta cuestión. É precisa e necesaria esa colaboración entre administracións, poñendo como exemplo a cuestión da vía verde do Salnés, a que colaboran 3 concellos, a Deputación e a Xunta. Cree vostede que para un concello das características de Portas é imprescindible tirar por esta senda de colaboración entre administracións? Sí, é totalmente necesaria, senón moitas cousas non se poderían facer no concello, tal como a vía verde e moitas máis outras obras. Entonces, todo o que vaya de seguridade vial, de camiños de senderismos e todo eso, ten que vir a través de axudas, ben sean de fondos da Diputación, sean da Xunta, colaboración con outros concellos, mancomunándose o que faga. Antes vostede comentaba, falando da dotación de servizos na Azucreira, desas salas culturais que pretenden instalar nese edificio. Tamén quixera introducir o tema da actividade cultural, tamén do fomento da actividade cultural e social no municipio. Despois, no terceiro bloque, falaremos da participación dos veciños no referente, digamos, á actividade política, a actividade, o vínculo da veciñanza coa política, pero agora quixera preguntarles polo fomento da actividade cultural e como facer que os veciños de Portas se impliquen máis neste tipo de cuestións. Se lle parece, escoitamos primeiro o candidato do BNG a ver que propostas ten en materia de cultura. Sí, a ver, nos basicamente en cultura propoñemos un modelo diferente, precisamente un modelo participativo, non un modelo de cheque. Aquí desarrollase en Portas un modelo no que se contratan actuacións e os espectadores, digamos, están sentados, miran o espectáculo e ao terminar marchan. Eso consideramos que é unha parte de cultura correcta, adecuada, pero nós consideramos que é máis importante esa cultura na que os veciños participan. Pois baile, teatro, música, efectivamente, por exemplo, temos unha banda de música estupenda, a banda de música de Lantaño, que está facendo unha labor excepcional, a Escola de Música, pero temos que implicar máis aos veciños e, sobre todo, a xente nova para continuar proxectos como a banda de gaitas, grupos de baile, etcétera. Como se podría facer logo? Como se podría conseguir esa implicación dos veciños? Bueno, pois é simplemente activar as asociacións culturais, é dicir, non programar en contra das asociacións, senón que partindo do apoio das asociacións, o Concello de Portas ten que ser un apoio ás asociacións, porque a cultura ten que sair dende abaixo, non dende arriba que diga vamos a dirixilo por aquí, senón que as asociacións, co apoio económico e de medios que ten o Concello, facer que esa cultura abrolle e vai arriba. Escoitamos agora a Ricardo Martínez. Que propostas teñen vostedes en materia cultural, máis aladas que xa nos comentaba, como cree que debería ser, digamos, o proxecto cultural do Concello de Portas e a implicación dos veciños en toda esta cuestión? Eu creo que o proxecto cultural de Portas durante estes 4 anos foi bastante bo e completo. Fixeronse obras de teatro, cos asociacións culturais traballouse arreo con elas, todo o que pediron deronselle subvencións, regularizouse todos os temas, a banda de música colaborouse con ela perfectamente, coa Escola de Música igual. Entonces, non sei por que dices que non estamos participando nese eido.
Non? Nadie dixo que non se participase, o que nos decimos é que propoñemos un modelo diferente, un modelo que non este basado no cheque, de contratar espectáculos e que o único que fai o espectador é ver eses espectáculos. Eso é unha parte da cultura, pero hai outra parte da cultura máis importante que é a participación veciñal, a participación dende abaixo. Temos a Festa da Dona aí, que pode participar todo o mundo, está chamando a todas as asociacións, están invitadas a facer a festa e todo eso. Claro, pero é o que estuve, o que propón... Vamos a deixar que remate. Non sei por que dices... Festa da Dona Festa da Dona, pero é unha idea dende arriba hai que se carnavales, hacia abaixo. hai reyes, ten que ser algo que vai de abaixo arriba. Hai reyes, hai carnavales, todo eso que se fan para participar toda a ciudadanía. Non sei por que ven agora ese... No, simplemente alguén se senta nos Reyes Magos, séntase e ve un espectáculo, pero non participa del. Nos queremos que a xente participe desos espectáculos. É unha parte da cultura, nos queremos facelo máis global. Bueno, pois aclaradas as dúas posturas, os dous proxectos culturais que, bueno, teñen cada formación as súas particularidades, e parece que quedábanos unha última cuestión no tinteiro que non quería pasar por alto antes de marchar a publicidade, é a cuestión dos impostos, que moitas veces sí que é certo xeran certa polémica, sobre todo entre os veciños que os teñen que pagar. Voulles preguntar cal é o seu parecer sobre os impostos municipais en Portas, se deberían manter tal como están, se deberían baixar ou se cadra se deberían subir. Imos comezar, como nesta rolda, co candidato do Partido Popular, cando queira. Bueno, nós, o Partido Popular, o Concello acaba de firmar un convenio con Sogama, vaise rebaixar o recibo da basura un 10%. O da agua, agora mesmo non se pode baixar, porque hai un déficit bastante grande no que é o agua. Agora mesmo, rebaixar os impuestos máis do que tal vai ser difícil. Non sei se habería que mantelos, entendo. Agora mesmo sí, habría que mantelos. Moi ben, escoitamos a opinión do BNG, subir, baixar ou manter impostos. Sí, bueno, é a primeira vez que yo escoito o Partido Popular que hai que manter os impostos, porque no programa electoral de fai 4 anos iba claramente baixada de impostos. Logo, cando viron a realidade do seu propio partido, da herencia que deixou o seu propio partido, viron que non se podían baixar. As taxas municipais, tanto de auga como de lixo, como de alcantarillado, son as maiores da comarca, con moita diferencia. De lixo recádase máis do que o servicio costa. Polo tanto, que agora me diga que vais un 10%, eso vai no facer o 90% dos concellos asociados a Sogama. Entón, bueno, é unha obriga para entrar nese programa baixar o 10%. Eso vai no facer o 90% dos concellos que están asociados a Sogama. Nos consideramos que hai que facer unha racionalización das taxas que correspondan exactamente co coste do servicio, pero claro, se o que facemos é prestar un mal servicio, como, por exemplo, o abastecemento de auga, o que está facendo a xente dándose de baixa. Canto máis xente se dá baixa dese servicio, máis coste unitario ten. Por lo tanto, temos que mellorar o servicio para que esa taxa poda baixar e sea acorde cos precios do resto dos concellos. Moi ben, pois aclarada esta cuestión, a cuestión dos impostos, se lles parece aos dous candidatos, facemos a segunda das pausas publicitarias que temos programada para esta noite. A volta falamos de outras moitas cuestións, por exemplo, do avellentamento da poboación ou da prestación de servizos sociais, cuestións que de seguro lles interesa moito aos veciños e veciñas da localidade que protagoniza este Contrastes Portas. Pois entramos xa nesta recta final do Contrastes Portas, o concello que protagoniza este debate electoral desta noite de venres aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte final deste espazo, imos propoñerlles aos dous candidatos que nos acompañan esta noite pois que falen de diferentes asuntos que de seguro tocan moi de preto a todos os veciños e veciñas desa localidade. Políticas sociais, a demografía, a atención ao rural, bueno, pois son diferentes asuntos que de seguro nun concello como Portas han de resultar moi proveitosos para a audiencia que nos estea a ver. Veamos o comezo que a localidade perde poboación nos últimos anos. Tamén lles quería preguntar pois iniciativas sobre este asunto. A perda de poboación, teño aquí o dato, non é alarmante, pero sí que é certo que progresivamente a caída da poboación sí que é constante ano tras ano na localidade. No ano 2015 había 3.061 habitantes, son datos do Instituto Nacional de Estatística, e os actuais, o último
dato publicado por ese mesmo organismo é de 2.984. Entón, quero lles preguntar pois, por esas iniciativas que son precisas para frear a perda de poboación e para conseguir asentar novos habitantes na localidade. Nesta rolda vai arrancar o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Cando quera ten por diante uns minutos, 2 minutos e medio. De acordo. Bueno, basicamente temos que redundar outra vez no problema do pexón. Se non hai pexón, non sabemos de moitos casos de xente que tratou de construir unha casa en Portas e non o pudo facer porque non conseguía terrenos adecuados, non? Entón, é fundamental un pexón. Para poder asentar poboación, como decía, é un concello moi cercano a poblacións importantes que sí que teñen bolsa de traballo, entonces, pódese vivir en Portas, se pode traballar en Portas, pero pódese desplazar con moi poucas distancias a grandes núcleos de población. Entón, é fundamental que se poida construir, é fundamental ter un pequeno chan empresarial onde se podan asentar empresas. E tamén é fundamental dar servicios, porque, por exemplo, a situación do Colexio Público de Portas ten uns horarios que non son compatibles coa conciliación da vida familiar e laboral. Agora fíxose dende a AMPA pois, o Plan Madruga, que é un éxito, porque por primeira vez se tes un neno podelo deixar ali a unha hora razonable, porque por problemas do autobús escolar o horario é incompatible con a actividade laboral dos pais. Entón, temos que fomentar o Plan Madruga, ou temos que fomentar actividades extraescolares para alongar un pouquiño ata o mediodía, un pouquiño máis, as actividades para todos os nenos, que teñan opcións, non solamente as clásicas. Trátase basicamente de poder construir en Portas, poder traballar en Portas e poder ter servicios públicos en Portas. Pois vamos escoitar agora as opinións sobre esta cuestión do Partido Popular. Que medidas propoñen vostedes para frear a perda de poboación e tamén para conseguir que máis xente, nova xente, se asente na localidade, cando queira? Bueno, como xa dixo Arturo, implantamos o Plan Madruga. El dice que foi o AMPA solo, bueno, pues debe pagarlo o AMPA. Non sei, o Concello parece que non está no chiringuito metido, pero bueno, creo que o Concello ten parte neso. Se yo explicará a AMPA, entonces, quen fixo todas esas xestións? Bueno, é co Concello, é co Colexio, pero bueno, si é a AMPA sola, según usted, pues moi ben. Pois eso, precisamente, con eso, coas ludotecas que montamos durante as vacacións de Semana Santa, de Navidades, no Brao, empezamos tendo, cando entramos nos no Concello, había unha media de 40 rapaces e hoxe estamos cerca dos 100 nas ludotecas, tanto do Brao como os outros. Eso é asenizar a vivienda, o sea, a que a xente se poida vivir ali e todo eso. Están vindo rapaces de fora, incluso do Concello, para a ludoteca, porque non teñen sitio en outros lados. Igual que moitos rapaces de Portas van a colexios de fora de Portas, porque os horarios son incompatibles coa vida laboral. Xa, pero bueno, nós non temos culpa de que o colegio teña ese horario. Xa se intentou cambiar os horarios desde a AMPA, desde o Concello, desde o colegio, é por problema de logística, como ben sabes, non é un problema de noso, entre comillas. E despois... A situación é que é. A situación é que, bueno, pues está. O Concello ten que afrontar ese problema. Xa estamos afrontando. Bueno, vale. Poñemos o Plan Madruga, poñemos ludotecas para que a xente poda tal, é ben certo que hai moita xente que hai que sacar o pezón para diante para que se poda construir máis e podemos fijar a población. Perfecto, pois sí que é certo, supoño que ambos candidatos coinciden que a creación de servizos e de prestacións é fundamental para asentar a poboación, pero agora quero lles preguntar pola poboación que xa ten o Concello, unha poboación avellentada, entón quero lles preguntar polos servizos sociais, polas políticas sociais que se están levando a cabo ou que pretenden vostedes levar a cabo, mellor dito, para mellorar o benestar dos seus veciños en xeral e en concreto tamén das persoas maiores da localidade. Cando queira. Sí, a ver, basicamente, o problema do avellantamento da poboación é un problema generalizado de toda Galiza, o sea, non é só un problema de Portas. Evidentemente, afrontalo é complicado, non lle vamos a decir ao Partido Popular que faga milagros, nin nos os vamos a poder facer, non? Pero sí é certo que os servizos se poden prestar de forma diferente. Nos abogaremos por que o servizo de axuda do fogar sea público, non privado,
insistir que a axuda ao fogar é un dereito das persoas, e se un dereito non me diga que non, é que temos máis horas, non, é que se ti tes o dereito e o exixes, tes que darse esas horas. Se hai máis horas agora é porque hai máis xente maior ou hai xente que agora o reclamou e se lle concedeu. Pero iso é dentro da Xunta, de acordo? Entón, nós creemos que temos que reforzar o servizo de axuda no fogar, pero dentro do sector público. Candidato do Partido Popular sobre esta mesma cuestión, cando queira. Bueno, nós hemos reforzado o servicio, a pesar de haberlo, como di el, privatizado, sacado a concurso, e o que dixen antes, estaban 5 traballadoras e agora están 16 para atender as persoas maiores do noso concello. Colaboramos porque temos o centro de día, donde vai moita xente por ali. Cando empezamos nós no concello, ali habría como 6 ou 7 usuarios e agora están alrededor de 15. Entonces van aumentando. Temos o centro de día, temos a atención na casa, non creo que podese ampliar máis. Bueno, non sei se quizáis nas partes máis rurais do propio concello custa máis, evidentemente, facer chegar estes servizos. Non sei se nesta problemática tamén da poboación dispersa, que, como dicía o candidato, o avellentamento é unha cuestión global de toda Galicia, a dispersión poboacional tamén. Non sei se nestes núcleos máis dispersos teñen vostedes algún tipo de proposta para que, digamos, aquelas persoas maiores que viven naquelas aldeas máis afastadas ou máis, digamos, ailladas, poidan telo ao mesmo acceso que aquelas persoas que viven nos núcleos máis céntricos, entre comiñas, ou que están máis pretos un dos outros. Escoitamos primeiro o candidato do Bloque. No, a ver, basicamente o Concello de Portas é 100% rural, entonces esta problemática sí que sucede en todo o Concello, entonces non podemos falar de núcleos grandes e núcleos pequenos, si é certo que pode haber algunha casa dispersa. Claro, referíme sobre todo a ese tipo de problemáticas, non? Eu creo que o que hai que tecer é unha rede de conexión, como había fai moitos anos, en que todos os veciños se conocían, todos os veciños interactuaban, entonces esa rede na que cando alguén ten un problema, o resto da comunidade o axuda, non? Entonces, sí que deberíamos incentivar eso, a participación veciñal, no sentido de que colaboren, se están acostumados a ir ao centro cultural xuntos, cando alguén falta un día, interesaste por el, etc. É dicir, necesitamos que volva a xurdir esas conexións, eses lazos entre xente, como había antiguamente, que traballaban xuntos, etc. Bueno, iso podese facer a través dos centros culturais e demais, e cando unha persoa maior, notas que un día, non foi a buscar o pan, a panadeira, etc. Bueno, preguntar por el, estar interesados, tecer ese tipo de lazos persoais. Señor Martínez, cando queira. Bueno, evidentemente, o rural dali de Portas non é bastante disperso, pero non hai tantas casas así separadas dos veciños. Ben certo é que habría mellor que ir pensando en prestar un servicio de transporte para que a xente maior pudera ir ao médico o que é o centro neurológico do concello. Unha especie de un microbús que fixera un recorrido polo concello para certas horas, para que pudera ir ao médico, para un pouco así un servicio a domicilio de autobús. Moi ben, e agora que falamos dos veciños e das veciñas, quería introducir tamén o tema da participación social, a participación social na cuestión política. Como podemos facer para que os veciños e as veciñas tamén se impliquen no que acontece dentro da Casa Consistorial, bensemamente orzamentos participativos, este tipo de cuestións? Que medidas propoñen vostedes para que os veciños se impliquen moito máis na actividade política municipal? A ver, as propostas que fixemos toda a vida e que, por exemplo, en Barro nos últimos 4 anos están desarrollando, creemos que é indispensable facer reunións cos veciños periódicas, donde o grupo de goberno vai a dar a cara diante dos veciños, parroquia por parroquia, dando conta do que se fixo durante o curso, durante o ano, e tomando o pulso da xente, as ideas, as propostas, para levar ao orzamento executar obras en función do que os veciños consideren que é prioritario. Se me permite a inclusión,
Antes escapouseme, relacionado con os servicios a persoas maiores e demais, o asunto do Centro de Saúde de Portas. O Centro de Saúde de Portas, na última legislatura, o 75% máis ou menos da legislatura tuvo un só médico. Temos casi 3.000 habitantes e só tiñamos un médico, porque estaba de baixa, o Sergas non repoñía as baixas, cando os profesionais toman as súas vacacións tampouco se repoñen as baixas, e chegou ao punto de haber días enteiros que non había ningún profesional do centro de saúde. Entón, o Concello de Portas, os pacientes do Concello de Portas tiñan que ir a Caldas, ou a Pontevedra, ou a Vila García, dábaselle citas para 15 días de plazo, e o Concello de Portas non fixo absolutamente nada. Entón, esa situación é inaceptable. Bueno, agora sí que temos xa os dous médicos, parece unha situación estabilizada, pero sí que é certo que van a vir agora as vacacións e van a volver a faltar os profesionais e non se repoñen por parte dos Sergas. Moi ben, se quere, lle pregunto tamén ao candidato do Partido Popular sobre a situación da sanidade no Concello de Portas e despois sobre a cuestión que estábamos a tratar neste momento, que era o tema da participación. Se lle parece, primeiro pode referirse á cuestión da sanidade. Bueno, na cuestión da sanidade, é certo que había un médico que estuvo de baixa, entonces hubo problemas porque sanidade, o problema que hai en que está tendo en todos os centros de saúde de toda Galicia prácticamente. Os recortes do seu partido. E nós, desde o Concello, no seu día, tuvemos unha reunión co conselleiro cando pasou o problema e desde aquela solucionouse. Pero bueno, ti mismo acabas de reconocer que parece ser que agora sí que están os dous. Bueno, é que se levan... É que dicías que non fixéramos nada, bueno, é que parece que nunca facemos nada. Bueno, pero é certo que estuvemos 3 anos con un solo médico, con un cupo de 3.000 pacientes. Non, 3 anos con un solo médico non. O médico iba a Viña, o sustituto, pero que estuvemos sin médico non 3 anos. Con un só médico, moitísimo tempo. Bueno. Bueno, pois aclarada a cuestión da sanidade, do estado da sanidade no Concello de Portas, quedábanos pendente tamén escoitar a súa opinión sobre a implicación da veciñanza na actividade política, esa participación cidadá da que tanto se ven falando tamén nos últimos anos, de que xeito se pode fomentar, segundo a súa formación, este tipo de implicación dos veciños e das veciñas no que acontece dentro da Casa do Concello? Bueno, pois hai que empezamos hai tempo a convocar reunións, o que pasa que o Concello un pouco, a xente do Concello un pouco reacia ás reunións. A un ano moito convocamos unha reunión con todos os das presidentes das comunidades de montes para tratar o tema de incendios e de limpiezas e cousas desas, e bueno, parece que lles costa a xente entrar nesa dinámica. Despois convocamos tamén as asentes sociais, os equipos de mulleres rurais, etcétera, para que diseñaran un pouco que querían ser o Concello para zonas pioniles e cousas desas, que estamos facendo un proxecto a nivel global de as carreteras que se poden arreglar as necesidades do Concello para facer un estudio global, e bueno, costa un poquinho, pero evidentemente hai que facelo máis, e quizás a mellor en vez de convocalo no Concello, habría que ir por parroquias. Xa que vostede dicía que os veciños, bueno, pues, que lle parece que lle custa un pouco participar neste tipo de iniciativas, como podemos facer para convencelos de que se impliquen? Non, habrá que ir máis aos lugares deles, as parroquias, fomentar esas reunións parroquiais. Bueno, basicamente é unha proposta que fixo o Partido Popular no seu programa electoral de fai 4 anos, pero non cumple. O problema do Partido Popular é que promete moitas cousas e non as cumple. Prometer baixar impostos e non os baixa, prometer facer reunións e non as fai, prometer non ter remuneracións os membros do grupo de goberno e sí que as teñen. É dicir, o problema do Partido Popular é que promete cousas que logo non cumple. Nós sí que temos o aval de que cando gobernamos cumplimos o que prometemos, ni máis ni menos. Bueno, non sei se lle quere retrucar o que acaba de decir, senón pasamos pois á seguinte cuestión. Bueno, pois seguimos avanzando, quedanos tamén falar da transparencia, de que os veciños teñan a oportunidade, digamos, de coñecer, digamos, con decimais todo o que acontece dentro da Casa do Concello. Quixera preguntarles tamén sobre as propostas que neste sentido pretenden levar a cabo para incentivar tamén a transparencia municipal
municipal, que tamén é un asunto que nos últimos anos se está a falar moito, non? O tema da transparencia. Escoitamos primeiro ao candidato do BNG. Sí, a ver, o problema de Portas volvemos ao mismo, é dicir, o Partido Popular encheuse a boca de decir transparencia, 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 e non conocemos nada do interno do Concello. Por exemplo, levamos desde xuño de 2018 sen un pleno ordinario. Non hai plenos ordinarios desde xuño de 2018, e que non hai transparencia. Entón, nós entendemos que os plenos teñen que convocarse a unha hora adecuada, levar contido eses plenos, non facía los de contido a propósito, porque no Concello de Portas todo se decide por decretos da alcaldía, non se leva nada a pleno. O último pleno ordinario, insisto, é de xuño de 2018, é dicir, vai dentro de pouco facer un ano que non temos plenos ordinarios. Entón, nós entendemos que bueno, pois hai moitos expedientes que sí poden ser públicos de como se fan as cousas. Por exemplo, a contratación de servicios faise a inmensa maioría a través de procedementos negociados sen publicidade, eso xa o di todo, é o nome técnico. Bueno, pois nós entendemos que teñen que ser por procedementos abertos, que todo o mundo se poida presentar, que se xa conocido o procedimento e demais. Básicamente, pois, eso, que os expedientes sean públicos, facelo a unhas horas adecuadas, aos plenos, e enchelos de contido, donde a xente poda participar, mediante un reglamento de participación veciñal, etc. Bueno, o señor Fontán acaba de asegurar que o actual goberno de Portas non é transparente. Dixo tamén que o último pleno se convocou en xuño do 2018. Se quere poder responder sobre estas cuestións, senón preguntarlle tamén como se pode incentivar, fomentar a transparencia da actividade política municipal. Bueno, o último pleno creo que foi o 8 de marzo, pero bueno, é igual. O 8 de marzo, sí, folga feminista, xa sei que iba a ir por aí. Aprobouse os orzamentos municipais deste ano, o acto máis importante de todo un curso faise o 8 de marzo. O sea, de todo o curso foi esta vez, o 8 de marzo. Todo o ano, os outros anos non contan, non valen de nada. Como non entendo? Que os outros anos non valen de nada. O candidato entendo que se refería ao acto máis importante, a aprobación dos orzamentos, non a conmemoración do Día Internacional da Muller. Un pleno extraordinario, a hora, xusto, que era a manifestación en Pontevedra. Mire, os horarios dos plenos, quedáronse acordado no pleno. E son a 7:30 da tarde, os viernes normalmente a 7:30 da tarde, no inverno, e as 8:30 no brao. Si ese é un horario malo para que poidan ir os veciños, non sei a que hora será mellor. O 8 de marzo é o último venres de mes par, porque os plenos ordinarios están establecidos por decreto de alcaldía os meses pares, o último venres de mes par. O 8 de marzo non é un venres de mes par. Bueno, último venres de mes par. Ti sabes que nós temos unha problemática que non temos secretario. Temos un secretario que está compartido. Entonces, temos que adaptarnos cando pode vir o secretario. Eso explicou o secretario moitas veces, pero claro, non nos interesa oír esa versión e damos a volta a tortilla. Entonces, xa está. Pero bueno, non che vou entrar no... Hai un pleno extraordinario o 14 de novembro, e non volve a haber un pleno ata 8 de marzo. 3 meses e medio. Incumplimos a lei. Non cumplimos os decretos da alcaldía, e o problema é porque un funcionario non pode... É que non se pode facer o pleno sin o secretario. E se ti crees que incumplimos a lei, vai e denúncianos. Concho, para iso están os juzgados, denuncia. É que aquí parece que todo... Bueno, sobre porque se ve que quere unha condena máis, das múltiples que xa ten o Concello. Sobre a cuestión que nos ocupaba, sobre o tema da transparencia, non sei se no programa electoral, supoño que ainda están a deseñar, se vai incluir algún tipo de proposta. A transparencia creo que se mellorou bastante. Está todo colgado, as facturas podes velas cando queres na página do Concello. Como? Me estás dicindo que se poden acceder á página web das facturas? Ti sí, ou non podes acceder? Eu non. Bueno. Eu non teño acceso. Pero podes velas, non? Cando queres. Se podo velas, se vou ao Concello e solicito. Bueno, pois xa está. Claro, pero eso xa podía facer fai 4 anos. E fai 8. Eso é un dereito dos concelleiros. Non é algo que o Partido Popular faga. Bueno, pois entonces... Pero o resto do Concello non o sabe. Como se escolleu a persoa que ganou o contrato de 41.000 euros para pintar a azucareira ahora recentemente? Procedimento negociado sen publicidade, non? Sí, hai 3 presupuestos, se collen o couso. Non, en esta vez ni sequera 3 presupuestos, un directamente. Está dentro da lei. Esa é a transparencia. Eso, concho, pero alguén cumpleu a lei. Pois xa está. Pero eso non é transparente. Non estamos falando de cumplir a lei ou non cumplir a lei, estamos falando de transparencia. Eso é transparente igual que... Bueno...
Bueno, pois se parece, deixamos aquí o asunto, xa estamos chegando ao remate do programa, así que xa saben que a última parte é ese minuto final no que cada un de vostedes terá a oportunidade de dirixirse a toda a audiencia de Canal Rías Baixas, pero especialmente, evidentemente, aos que serán os seus votantes, aos veciños e veciñas do Concello de Portas. Saben que neste último minuto non poden facer alusións ao resto de candidatos, non poden facer comentarios sobre o candidato que teñen sentado en fronte súa, nin tampouco haberá tempo para réplicas de ningún tipo. Ten a palabra o candidato do Bloque Nacionalista Galego, o señor Arturo Fontán. De novo, aquele é a súa cámara. De acordo. Bueno, no debate quedaronse moitos temas sin tocar, pero bueno, espero que polo menos estas pinceladas que demos deixen unha idea do noso programa electoral. Bueno, a partir como dixen dende o principio, a partir do 26 de maio temos a oportunidade de darlle un cambio de rumbo ao Concello de Portas. O BNG presenta un equipo renovado, capaz, formado, con xente xoven, con xente con moitas ganas e, sobre todo, coas ideas claras. Entón, solicitamos o voso apoio para que no 26 de maio podemos facer ese cambio de rumbo. Moitas grazas e boas noites. Moi ben, pois agora é a quenda do candidato do Partido Popular, do señor Ricardo Martínez. Ten por diante un minuto, pode completalo se así o desexo, pode pronunciar as súas palabras en menos tempo. Aquela é a súa cámara, así que cando queira. Queridos veciños e veciñas de Portas, o vindeiro 26 de maio temos unha vez máis unha cita nas urnas. O noso pilar fundamental é seguir traballando xuntos por e para Portas. E as nosas propostas son as seguintes. Conseguir a aprobación definitiva do PSOE. Seguir co saneamento integral do Concello. Seguir coa recollida selectiva do lixo. Seguir apostando polo aforro enerxético. Seguir apoiando as familias desfavorecidas. Seguir dinamizando culturalmente o noso Concello. O reacondicionamento do edificio da Escola de Música. Promocionar o deporte no noso Concello. Sustitución do céspede do campo da Rapeira. Rehabilitación do campo de fútbol de Romai e contade co noso compromiso e esforzo para seguir mellorando por Portas. E moitas gracias. Moi ben, pois completado xa ese minuto do candidato do Partido Popular, únicamente a este moderador quedalle agradecer a vosa presenza, a súa presenza neste debate. Alégrome moito de que tanto o candidato do Partido Popular como o candidato do Bloque Nacionalista Galego tivesen a ben participar neste encontro, e máis tendo en conta que é a primeira vez que Canal Rías Baixas, como dicíamos ao comezo, en 25 anos de historia da televisión local, pois organiza un debate co Concello de Portas como protagonista. Así que moitísimas grazas aos dos candidatos e moitísima sorte nesa xornada electoral do 26 de maio. Nos rematamos aquí este Contrastes, pero a semana que ven seguimos percorrendo a nosa xeografía con faladoiros electorais e voulles anunciar algunhas das vindeiras datas que temos programadas. O vindeiro luns teremos o Concello de Catoira, protagonizará o Contrastes do vindeiro luns, o martes Lousame, o mércores o Concello de Barro e o xoves, a pesar de ser xoves santos, aquí estaremos tamén co Contrastes de Moraña. Así que, unha vez máis, agradecer a súa atención, vémonos o vindeiro luns no Contrastes Catoira.